A Costa da Morte ten 19 concellos, máis de 250 km de litoral e miles de historias que contar. Dende 2007, Que pasa na costa é o diario digital que as vertebra todas. Somos un medio monolingüe en galego, independente e socio fundador da Asociación de Medios en Galego. Levamos case 2 décadas reducindo a fenda digital e poñendo a nosa bisbarra no mapa digital. Que pasa na costa é o principal punto de encontro na rede para toda a Costa da Morte. Aposta dunha forma moi activa pola defensa do patrimonio cultural e natural. A parte de cubrir diariamente a información do fútbol costeiro, organiza congresos internacionais, o álbum de cromos onde os protagonistas son os futbolistas da Costa da Morte, e os torneos solidarios. Pero que pasa na costa vai moito máis aló da información. Somos unha comunidade. Organizamos debates electorais públicos. Atopamos fogar a centos de animais abandoados con salvacadelos. Participamos activamente na posta en valor e concienciación sobre o coidado do noso maior tesouro, o noso patrimonio natural. Impartimos charlas de emprendemento e lingua galega en institutos e asociacións. E cando chegaron os temporais, a pandemia ou recentemente os incendios de 2025, fomos a voz de miles de veciños e veciñas que querían contar o que pasaba nas súas aldeas. O xornalismo cidadán é un equipo de máis de 150 colaboradores que participan activamente co noso medio. A veciñanza é a nosa mellor redacción. Hoxe Que pasa na costa suma 2 millóns de páxinas vistas ao ano, 50.000 usuarios únicos mensuais e 70.000 seguidores en redes sociais. 19 concellos, 5 comarcas, un só medio. Que pasa na costa? Case 20 anos vertebrando a Costa da Morte.